Onte, Antón, te vivimos un episodio negro para a nosa sanidade e eu creo que para a decencia do propio Parlamento e da propia sanidade pública en xeral. Porque a pesar de todo que levamos advertido durante os últimos anos que ia acontecer coa privatización do novo hospital de Vigo, a pesar de todo iso, e non só por todo iso, senón por todo o que leva acontecido dende que o hospital foi aberto, dende que se iniciaron os traslados, un desastre xa demostrable que acumula pois, incidencia tras incidencia, e a pesar de todo iso, non só no pleno por parte da conselleira e tamén por parte do presidente, non se entonou o mea culpa, digámoslo así, senón que aínda por enriba sacaron peito da súa xestión algo que é absolutamente impresentable cando temos datos como, por exemplo, todos os que se deron no pleno, pero todos os que, por exemplo, ofreceron os profesionais e as profesionais onte pola tarde en rolda de prensa. As miñas compañeiras de algúns servizos, evidentemente non traballei con todo o mundo, están desesperadas. A xente chora, a xente non quere traballar nestas condicións. Un hospital con todas as deficiencias que comentamos durante o pleno, non sei se vale a pena repetilas, aínda que desgraciadamente supoño que imos ter que repetilas máis veces porque parece que o goberno sigue facendo oídos sordos ante tamaño desastre. Un hospital que, ademais, está claramente orientado ao negocio, o comentábamos onte, salvo asistencia sanitaria directa, todo o demais é privado, é absolutamente privado. Un hospital no que estamos prácticamente de aluguer nos próximos 20 anos e cun servizos que entendo que serán pois, bastante productivos para a empresa e que van a sangrar os petos das persoas usuarias e, ademais, os petos dos traballadores e das traballadoras. Esta iniciativa a registramos no mes de agosto, cando comezaron as protestas polo tema do aparcadoiro. Evidentemente, desgraciadamente, non é o problema máis grave do hospital, porque estivemos relatando problemas gravísimos, entre eles pois, as inundacións, a falla de toma de aguas, os mobles que se rompen, as paredes onde non se pode colgar nada, a ausencia de lugares onde lavarse os ciruxáns, etc., etc., etc. Parece unha broma pesada, ou como dixo onte a miña compañeira, un pesadelo. Pero, referente a este tema, é un tema pois, que toca directamente a cidadanía que acude ao centro e, evidentemente, tamén os traballadores e traballadoras. No caso dos traballadores e das traballadoras, supón, como xa dixemos nalgúnha ocasión, un recorte máis dunhas nóminas que levan sendo recortadas ano tras ano. Non só no caso da paga extra, senón que en moitas ocasións o aumento da carga de traballo significa, de facto, unha reducción tamén deses salarios, por non falar de outros recortes nos emolumentos dos profesionais e das profesionais. Evidentemente, para as persoas que están enfermas, significa un imposto á súa enfermidade, independentemente de que sexan persoas enfermas crónicas ou enfermas agudas. Ante isto, a Xunta de Galicia plantexou parches, simplemente lavados de cara ante as crecentes protestas, como é lógico, que comezaron a levar a cabo primeiro o persoal e, en segundo lugar, toda a cidadanía, pois concluindo nesa grande manifestación que encheu as rúas de Vigo o pasado día 3. E ofreceron algunhas prazas gratuitas para os profesionais e as profesionais, que evidentemente son esmola, porque non... queda claro que o aparcadoiro debe ser público nun hospital, pero é que, ademais, no caso das que ofreceron, non chega nin para cubrir o que é unha quenda do hospital, no que nunha súa quenda traballan milleiros de profesionais. E, ademais, por outra banda, esquécese que, desgraciadamente, polas políticas da Xunta de Galicia, hai moitos profesionais con xornada reducida, entre comiñas, que traballan solo unhas horas cada día, ou eventuais que, ademais, teñen contratos precarios, e a eses e a esas non se lle vai a ofrecer ningún tipo de praza gratuita. E máis, nin sequera, porque o bono mensual é carísimo de 60 euros, nin sequera poden acceder a eso, salvo que o paguen aínda que non vayan a traballar. Porque si un ou unha vai a pagar por horas o tempo que está ali, desgraciadamente, para as persoas que traballan pois, con contratos precarios, aínda se digamos, recorta máis no pouco que poden gañar. Pero, ademais, no caso das persoas, dos usuarias do hospital, o que se lle ofrece
é simplemente para aqueles pacientes que sexan crónicos e é, desgraciadamente, unha burla por parte da Consellería. Un bono diario de 3,3 euros que é prácticamente un insulto para as persoas que teñen que acudir varias veces a semana ao hospital. Unha persoa que acuda tres veces a semana ao hospital paga con ese 3,3 euros aproximadamente en torno aos 40 euros mensuais. E, polo tanto, se aproxima o que xa terían que pagar se fixeran o bono do aparcadoiro. Eso é o que lle queren cobrar a persoas que xa teñen, en moitos casos, unhas pensións mínimas, a persoas que xa se lle encareceu o custo da vida por todas as medidas que o goberno está a tomar e que, ademais, lle retiraron, en 2012, moitos medicamentos da carteira sanitaria. Esa é a xustiza do Partido Popular e esa é a política sanitaria do Partido Popular. Pagar por enfermar, un imposto á sanidade que é unha auténtica desvergoña. E aínda por enriba, un desconto que fai a Consellería de Sanidade non o paga a señora Mosquera do seu peto, eso é evidente. Ese desconto o imos pagar nós e, polo tanto, nos está cargando doblemente as galegas e galegos co prezo, porque está claro que a concesionaria non vai querer perder ningún só céntimo. E iso é consecuencia do modelo privatizador da Xunta de Galicia, ese hospital PCI, que non era unha obriga, como se dixo aquí, senón o modelo que segue o Partido Popular. Non vou relatar, non me daría tempo, e xa o fixemos durante o pleno, os incumprimentos relativos a por que se quiso facer un PCI e agora mesmo o que temos é un hospital privado pagado con cartos públicos, verdade, porque non computaba como débeda pública, etcétera, etcétera, pero as consecuencias son para as de sempre, para a clase traballadora, tanto se vai a traballar como se enferma. Desgraciadamente, o único importante aquí parece ser o negocio da Unión Temporal de Empresas. É evidente que ante isto o único que podemos exixir á Xunta de Galicia é que faga o que teña que facer para que o aparcadoiro sexa 100% gratuito e que non o teñamos que financiar doblemente, porque senón, evidentemente, non estará sendo gratuito. Despois terei unha quenda de réplica, non sei que vai a plantexar o Partido Popular despois da noticia de hoxe, pero independentemente de que se faga un aparcadoiro polo Concello ou non, eu lamento profundamente o debate que xa se praticou durante o pleno e esta emenda que hoxe se nos trae aquí. Entre outras cousas, porque se queremos pedirlle responsabilidades ao Concello de Vigo, para eso temos o Pleno Municipal. E no último Pleno Municipal, os tres grupos plantexaron iniciativas, mocións, que foron votadas, evidentemente, e cada un pues, plantexou a posición adecuada, a que consideraba adecuada, perdón, e eu creo que cun problema gravísimo como é a situación deste hospital, que é un desastre, é francamente lamentable que se utilice este tema para facer, pois, non sei, campaña política ou eti máis. Eu de verdade, o lamento sinceramente, miren que eu, dende logo, non comparto ningún tipo de afecto polo goberno municipal de Vigo, pero entendo que un tema tan grave e tan complexo que o último que se pode facer é plantexar unha emenda como esta para instar a un concello. Aquí estamos exixindo responsabilidades á Xunta de Galicia e teñan por seguro que se temos que exixir algunha responsabilidade ao goberno municipal o faremos donde hai que facelo como xa o fixemos. Polo tanto, entendemos que esta é unha responsabilidade da Xunta de Galicia, que é unha desfeita, que teñen que asumir as responsabilidades políticas que está tardando en dimitir a señora Mosquera e que evidentemente fagan o que fagan hoxe con esta iniciativa, está claro que isto non vai quedar aquí. Gracias.